tardes. Con este acto queremos dar a benvida ao curso 2014-2015. En primeiro lugar, quero presentarvos ao novo xefe de estudos destas ensinanzas, que é Víctor Lourido. Sentimos moito este ano non ter aquí ao noso lado a profesora Mercedes González de Historia, que os que estades en segundo, que xa levades tempo aquí, xa coñeceredes, que non pode estar aquí hoxe porque está con incapacidade laboral transitoria. Como está con incapacidade laboral transitoria, pois acompáñanos a súa sustituta Isabel Macías, que xunto comigo e co xefe de estudios pois vamos a atender o foro de bacharelato mentras que ela non se incorpora, e vamos a facer as funcións que facía ela como coordinadora de bacharelato, sempre, inda que ela non estea, pois vos sempre ides a estar atendidos, porque entre os tres que vos acabo de citar, pois vamos a procurar suplila a ela. Bueno, este acto, inda que para darvos a benvida a todas e a todos, está especialmente pensado para as persoas que se incorporan por primeira vez a San Clemente, as persoas que se incorporan por primeira vez a este sistema. Este sistema é diferente, bastante diferente do sistema ordinario. Entón, xa vos entregamos aí uns calendarios, os que teñades mellor para vos, pero os que non tendes neste momento vais vos a entregar, pero podedes ir seguindo un pouco a explicación polo que está proxetado aí na pantalla. É moi importante para nestas ensinanzas é moi fácil matricularse. Somente tedes que coller un sobre, cubrir o impreso e xa estades matriculados. O problema ou a dificultade está en ser capaces de seguir as enseñanzas e de acadar o obxectivo que seguramente neste intre tendes todos na vosa cabeza. Todos os matriculades aquí por algo, porque esperades aprobar o curso ou aprobar unhas materias que vos quedan pendentes, etc. Todos queredes conseguir o título de bachiller. Matricularse é moi fácil. O difícil está en conseguir chegar ao final da meta, Entonces, xa vos quero decir desde o principio que para chegar ao final da meta tendes que sacrificarvos, tendes que ter unha capacidade de disciplina, unha capacidade de sacrificio, de poñervos un pouco todos os días, como si isto fora un sistema ordinario e tuverades que ir á clase todos os días ao instituto, ou se non pode ser todos os días, porque estas enseñanzas están pensadas para persoas adultas que poden ter obrigas de tipo laboral, de tipo familiar. Despois tamén todos como persoas pois tamén temos que ter un tempo de ocio, para facer deporte ou para divertirnos ou entretenernos, Entón temos que saber distribuir o tempo para poder aproveitar e ir levando as cousas pouco a pouco para ser capaces de conseguir os resultados que nos permitan acadar ese obxectivo que estou segura de que tendes todos agora na vosa mente, por eso vos matriculades. Ben, entonces, pola nosa parte, ides a ter todo o apoio suficiente como para poder chegar a onde vos propoñades. O que pasa é que, claro, vos tamén tendes que emplearvos a fondo, Na aula virtual ides a encontrar todos os materiales necesarios para ir superando as materias, sempre cando vos esforcedes para conseguilo. Entón, a aula virtual hai unhas guías que xa funcionan como se fora un libro de texto, e esas guías van aparecendo cada 15 días novo material. Algúns de vos xa me están preguntando por que non aparecen as guías completas agora a inicio de curso. Xa vos dixen que este é un sistema diferente ao ordinario. Podía ser boa idea o das guías completas, pero nós pensamos que non, porque as guías vai aparecendo cada 15 días a materia nova,
para darvos a oportunidade de que a vayades coñecendo e a vayades dixerindo, por dicilo de alguma maneira, pouco a pouco. Porque se vos facilitara agora o mamotreto completo da guía, pois, o mellor, seguramente, algúns de vos botaríades para atrás xa, non? Entón, a idea é que sigades o ritmo que marca a aula virtual, que son, cada quincena, pois aparecen as unidades didácticas desa quincena. A aula virtual vai a ser moi fácil de manexar. O que pasa é que tendes que dedicarlle tempo, tendes que bucear nela para encontrar todas as posibilidades que vos ofrece. Se só dedicades moi pouco tempo e así de maneira superficial, pois non ides a encontrar nada. Tendemos que fixar ben primeiro no menú principal. No menú principal, en primer lugar, vai aparecer documentos importantes e ali vai estar permanentemente este calendario. Este calendario xa nos vai a variar ao longo do curso. Neste calendario está contemplada toda a organización do curso que vai a rexir xa para todo o ano e que remata no mes de setembro de 2015. Xa están as actividades, os exames de 2015, a matrícula para as PAU, os que queirades ir á selectividade, etc. Entonces, no calendario está recollido toda a información relativa ao funcionamento destas ensinanzas, pero nós queremos dedicar un tempo a explicarvos un pouco para que vos vayades vos sexa máis fácil introducirvos no calendario. E o primeiro que tendes que ver é que o calendario ten varias páxinas, vedes que os que tendes diante vedes que ten varias páxinas. É moi importante ler esas páxinas, non quedarnos solo nesta portada. Esta portada é moi importante, pero tamén é moi importante todo o que se explica no resto do calendario. Bueno, vamos a ir entonces pouco a pouco. Entonces, como vos decía, na aula virtual ides a ter ese menú vertical á esquerda, onde aparece en primeiro lugar documentos importantes e despois aparece aula virtual. Entonces entrades aí en aula virtual. Para entrar aí, despois tendes que elixir a materia, o curso que queredes ver, e aparecevos un menú que é moi importante, un menú horizontal, donde aparece o apartado de guías. Entón, picades aí en guías e xa ides encontrando o material da quincena. O material da quincena é moi importante ver a axenda, donde vos explica que deberíades de ter en conta ou que deberíades de facer, que pasos son máis importantes a dar para esa quincena. E despois da axenda veñen xa os materiales. Como comprenderedes, eu estou falando de memoria ahora da aula virtual, non estou seguindo estrictamente todos os pasos, pero estou vos relatando donde vos debedes de fixar principalmente. Ese apartado guías é moi importante porque é onde está precisamente o que vos decía, o equivalente ao libro de texto. Despois tamén hai aí un apartado nese menú horizontal, tendes aí un apartado que pon contidos mínimos. Iso é moi importante que o vexades, porque aí encontrades a clave do que tendes que estudiar, do que vai a ser máis importante nesa materia. Aí o profesorado ponvos que contidos mínimos se vos van a exixir. Entonces vos, si ledes eso ben, hasta podedes averiguar que vai a caer nos exames, que van a poñer nos exames. Home, supónse que van a poñer preguntas desas que puxeron, que están relacionadas con eses epígrafes que aparecen aí en contidos mínimos. Ademais de contidos mínimos, aí vai vos a aparecer os criterios de avaliación que van a utilizar os profesores, que van a ter en conta para avaliarvos, e os criterios de cualificación, canto vai a valer as preguntas dos exames, que nota se necesita
ter o final de curso para ir aprobando por curso. Todas esas cousas van a estar aí nese apartado de contidos mínimos. Por eso vos digo que a aula virtual tendes que dedicar tempo e tendes que entrar, picar nos distintos apartados que vedes aí para curiosear, para ver que hai aí. Pero eu xa vos chamo a atención do menú principal, onde vedes aí o primeiro xa que é documentos importantes, e despois aí hai outros apartados que ides baixando e ides entrando, e despois nese horizontal as guías, os contidos mínimos, todo eso é o máis importante. Bueno, se tendes dúbidas, pois este acto que estamos agora protagonizando aquí está transmitindo en directo por internet, pero os que non poidan seguir, ou se despois vos queredes volver a recordar cousas que digo aquí, pois vai estar o vídeo colgado na página web iesanclemente.net, vai estar aí colgado o vídeo, podedes ver o vídeo por partes, os minutos que vexades que vos interesan máis, porque eu teño moito rollo e falo moito tempo e 1 hora e pico é moito para ver o vídeo, pero ides lle dando e ides vendo os apartados que vos interesen máis, non? Bueno, si tendes dúbidas, as dúbidas relacionadas coas materias tendenllas que plantexar o profesor ou a profesora da materia. No propio calendario dísevos aí que profesores, que profesoras imparten as materias. Nesta ensinanza, cada profesor ou profesora é titor de todos os alumnos desa materia que imparte. As titorías aquí non funcionan como no bacharelato ordinario. Aquí as titorías, o profesor, a profesora de matemáticas son titores de matemáticas. O profesor, a profesora de historia son titores de filosofía ou de historia, do que sea, da materia de que se trate, non? Entón, as dúbidas relativas á materia tendes que plantexar directamente ao profesor ou á profesora. Como? Pois a través do foro da materia ou a través do correo que ides a ter na aula virtual. O abrir a aula virtual, ides a ter ali un apartado que aparece en color laranxa que pon correo, e aí xa vedes os distintos iconos que xa pinchades aí para buscar o profesor que aparece no calendario ou a profesora que aparece co seu nome no calendario, pois buscádela para mandarlle o correo. Non vos podedes olvidar, cando queredes mandar un correo, unha vez que buscades a persoa que lle queredes enviar, non vos debedes de olvidar de darlle a engadir, porque moitas veces non lle dades e decides a min, mandeille ao profesor tal, non sei cantos correos fai un mes e non me respondeu. Non, é que vos fixeste de los trámites todos, pero olvidouse vos un, e o profesor ou a profesora non teñen eses correos que vos decides que lle enviastes. Quero dicir que vos tendes que parar, tendes que prestar atención, estar atentos, seguir os pasos, pero é todo fácil, eso é todo fácil. Entón, as preguntas relativas a cada materia, aos profesores sempre. E despois preguntas relativas a organización, pos dúbidas que teñades, a veces despois, a pesar de que explicamos aquí un pouco todo e que poñemos o calendario, que tendo o calendario na man, pois a veces hai cousas que non entendedes. Pois ese tipo de cousas podernos preguntar no foro de bacharelato. No foro de bacharelato contestará vos Isabel, ou contestarei eu, ou o xefe de estudios, calquera dos tres, vamos a contestar cando teñamos aí unha pregunta vosa, nós respondemos. Tamén vos tendes que acostumbrar a ler no foro as preguntas que fixeron vosas compañeiras ou vosos compañeiros, e así non nos facedes a nós repetir. Nós tamén nos aburrimos de que nos preguntedes a veces sempre o mismo, todos os alumnos, cando xa está posto ali a resposta. Entón, a veces, se tendes unha dúbida, se ledes un pouco o foro, pois ao mellor xa vedes ali que alguén xa fixo a pregunta e nós xa lle respondemos. Entón xa non tendes vos que molestarvos en volver a preguntar, porque xa tendes ali a resposta. Bueno, vamos a ir meténdonos no calendario.
o funcionamento no que se refire á realización dos exames, etc., é parecido ou prácticamente igual ao sistema ordinario. Hai 3 avaliacións ao longo do curso, unha por trimestre e despois unha final. Unha final que pos de segundo é en maio, ten que ser en maio para que rematen pronto para poder despois matricularse das PAU, os que queiran ir, ou os que poidan ir, e os de primeiro acaban en xuño, non poden rematar en maio porque é moi pronto. Os de segundo están autorizados pola Consellería que rematen antes porque despois teñen que ir a selectividade. Entonces, tendes 3 avaliacións, unha por trimestre. Na primeira semana de decembro xa vedes aí os días dos exames de primeiro e os días dos exames de segundo. Na primeira semana de decembro xa tendes exames, tanto os de primeiro como os de segundo. Acordádevos sempre desto. O calendario está feito para facilitarvos as cousas a vos, de maneira que vos tendes que acordar que os de primeiro tendes sempre exames luns e mércoles, e os de segundo sempre martes e xoves. Nunca varía, sempre é así, e de acordo co horario que aparece no calendario. No calendario aparece un horario, e en segundo, por exemplo, vedes aí, en segundo, pois os exames empezan sempre ás 9:30 da mañá, e rematan ás 2 da tarde, empezan ás 4 da tarde e rematan ás 7 da tarde. Entonces, en 2 días, por exemplo, tendes os de segundo o martes a primeira hora, ás 9:30, tendes sempre lingua castelá e literatura, sempre. Non varía nunca, todo o curso é así. O xoves, que é o segundo día do exame, pois tendes historia da filosofía sempre. E, por exemplo, pois ás 4 da tarde do martes, primeiro día, pois tendes xeografía, bioloxía, latín 2, dibuixo técnico 2, etc. E de saber, entón, aí no calendario que hai horas do día, como os exames só se celebran en 2 días, pois ten que haber horas nas que hai varios exames. Non nos dá tempo a facer en cada hora, o sea, en cada hora e media que duran os exames duran hora e media. Cada materia ten hora e media de tempo para responder. Entón, non daría tempo nese horario que dixen antes. Por eso, hai horas, hai momentos en que hai varias materias ao mesmo tempo. Por qué? Porque o alumnado xa tratamos de poñer materias que non coincidan, materias de ciencias con materias de humanidades ou de ciencias sociais, que non supónse que o alumno que está matriculado en unha non está matriculado en outra. Inda así pode darse algunha coincidencia. Isto tamén o preguntades moito, tamén preguntades, que pasa se teño 2 materias á mesma hora? Se tes 2 materias á mesma hora, tes que aparecer á primeira hora da mañán ou á primeira hora da tarde, según sea a coincidencia. Se a coincidencia é pola mañán, ás 9:30, tes que presentar diante da profesora ou do profesor que estea examinando, se vos examinades en Santiago ou se vos examinades en calquera EPA, presentarse ali e dicir, mire, é que eu teño coincidencias de tal materia con tal outra. Entón xa o profesorado toma medidas para que vos, sin salir da aula, poidades facer os 2 exames que vos coinciden unha a continuación de outra. Non ides a ter problema porque o levamos facendo así desde fai anos, non? E nunca nadie quedou sin facer un examen por culpa da coincidencia. Bueno, entonces, os exames sempre luns e mércoles para o primeiro, martes e xoves para o segundo, cada trimestre unha avaliación, e logo a avaliación final. Na avaliación final é un exame que está estruturado en 3 avaliacións, de maneira que o alumnado que non vos pudestes presentar durante o curso, se vos presentades ao final, tedes que facer as preguntas das 3 avaliacións. Se vos presentastes durante o curso e suspendestedes unha ou suspendestedes 2 avaliacións, pois tendes que responder as que teñades suspensas. Se
Se só tendes unha, respondedes a unha. Se tendes dúas, as dúas. E claro, se tendes todo, porque non vos presentastes ou porque fostes suspendendo todo, pois presentadevos a todo. Entón, ese examen final é unha oportunidade para recuperar. Non hai recuperacións ao longo do curso. A recuperación é sempre ao final, ao remate do curso. Bueno, en relación cos exames, tamén vos quería falar dos exames de pendentes de primeiro, que aparecen aí no calendario de segundo. Algúns de vós, ou moitos de vós, tendes segundo, estades en segundo de bacharelato con materias de primeiro. Entón, hai uns exames que lle chamamos de pendentes, que aparecen no calendario establecido, están fixados para o mes de abril, e aí neses exames de pendentes pois son exames para que as persoas que teñen algunha de primeiro poidan liberarse desa materia xa aí. Estes son exames que non vos podes presentar así porque sí, porque agotan convocatoria, de maneira que nós recomendamos que vos presentedes a estes exames dependentes de primeiro solamente aqueles alumnos ou alumnas que tendes unha materia ou dúas que a estades levando por avaliación se vai vos ben, entón decides, bueno, pois entón examínome en abril, o profesor ou a profesora xa teño dúas aprobadas, cando chegades a abril xa se celebraron dúas evaluacións anteriores, entón xa teño dúas aprobadas, fago en abril a terceira que me queda, aprobo, entón xa quedo libre desa materia, xa me dedico solo a segundo, porque vou a ir á selectividade, etc. Pero se non ides a ir á selectividade e tendes máis de dúas ou tres como máximo de primeiro, pois o que vos recomendamos é que as levedes por avaliacións, que as vaiades levando por avaliacións e que acabedes co curso normal, que non vaiades a estes exames. De todas maneiras, alá en xaneiro ou a primeiros de febreiro ides a recibir un correo no que se vos solicita que nos indiquedes si ides a ir a eses exames, porque eses exames dependentes, ollo, celébranse só en Santiago, non vamos a examinar a Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra, Vigo, Ferrol, Ies, Montecastelo de Burela, non vamos. Por que? Porque son moi poucos os que acabades presentándoos a ese exame. Por lo tanto, xa non vou dedicar máis tempo, porque cando chegue ese momento sempre nos ides a preguntar outra vez e nós vamos a estar aquí para respondervos, non ides a ter problema. Bueno, ben, seguimos coa organización. Xa sabemos que días son os exames, xa sabemos cantos hai, as horas, todo eso. Ben, que pasa co curso? Como é a organización do curso? Como me axudan os profesores? Como podo eu entender mellor a materia que teño que estudiar cada quincena? Bueno, pois entonces aí temos que saber que o profesorado neste centro pois traballa tantas horas como nun centro ordinario, e na aula virtual do profesor ou da súa materia pois vai vos aparecer aí ao lado do nombre do profesor ou da profesora, vai vos aparecer un reloxo pequeniño, pinchades aí e sabedes que horario vai a ter o profesor e a profesora. Os profesores aquí teñen tres tipos de titorías: presenciales, telefónicas e telemáticas. Polo tanto, vos podedes comunicar co profesorado destas tres maneiras: presencialmente, vindo aquí o día da titoría presencial; telefónicamente, chamándos no horario establecido. Cal é o horario para as titorías telefónicas? O mismo horario que no horario do profesorado pon titoría multimedia. Donde pon titoría multimedia, o profesor está aquí para responder a un correo voso que recibeu, ou para contestar a unha chamada telefónica que facedes nese momento, ou incluso tamén, se é para unha dúda pequena, porque estades aquí no centro, viñestedes ao que fora aquí, estades acercadevos ao departamento, se está ali o profesor ou a profesora, plantexadelle, mire, que eu teño esta dúbida, unha cousa pequena, tamén vos la atende, pero vos que sepades que tendes esas tres posibilidades: presencial, telefónica e telemática. Presencial, cando son as titorías presenciais? As presenciais tendremos que acordar dos días dos exames. En primeiro,
sempre son luns e mércores, e en segundo, martes e xoves. É dicir, que os de primeiro só vos tendes que acordar de luns e de mércores para todo, e os de segundo de martes e xoves. No propio calendario tendes o horario de titorías presenciais, e ao lado tamén vos pon a aula na que ides a ter esas titorías presenciais. Que son estas titorías? Pois estas titorías son sesións na que o profesorado trata de explicarvos os temas que considera que son máis importantes na súa materia, que son máis importantes ou que son máis difíciles para vos, para estudiar vos solos. Entonces o profesorado trata aí de desgranarvos un pouco esa materia, de facervos chegar o máis sinxelamente posible, para que vos podades entender eses contidos, non? E podades progresar no voso proceso de aprendizaxe. Entón, as titorías presenciais son importantes, moi importantes, pero claro, moitos de vos non podedes vir todos os luns, todos os mércores ás titorías. Teñemos que decir aquí que aínda que cada materia ten unha titoría presencial á semana, sin embargo os profesores dan dúas tutorías presenciais á semana. Vamos a ver, os de primeiro, si veñen ao centro o luns pola mañán e pola tarde, é dicir, todo o horario do luns, xa poden asistir a todas as titorías desa semana. Si non poden vir o luns e queren vir o mércores, vindo pola mañán e pola tarde, xa asisten a todas as titorías desa semana. Si non poden vir todo o día, o luns e o mércores, pero poden vir dúas mañáns, a do luns e a do mércores, xa asisten a todas as titorías desa semana. Si non poden vir pola mañán e poden vir polas tardes, luns e mércores, xa asisten a todas as titorías desa semana. Entonces vedes que tendes 4 posibilidades de horario, tanto os de primeiro, luns e mércores, como os de segundo, martes e xoves, ou dúas mañáns, ou dúas tardes, ou un día solo, ou outro día solo. Entonces xa asistides a todas as titorías. E así, pois algúns de vos non podedes vir porque estades en Vigo, ou estades en Ferrol, ou Pontevedra, ou en Vilagarcía, ou en Catoira, onde sexa. Entón, que facedes? O profesorado vai a gravar as titorías as titorías presenciais. O profesorado vai estar na aula explicando o seu tema e xa vai a ter o sistema preparado para gravar esa titoría, vais a colgar na aula, de maneira que vos, na vosa casa, podedes ver o vídeo da titoría, onde o profesor, a profesora explica o tema dese día. Como dixen que podíades vir o luns ou o mércores ou o martes e o xoves, o profesorado, para dar esa facilidade, o segundo día repite a tutoría, repite o tema, porque se o luns explica o tema e vos non podedes vir á titoría, pois terá que repetir o mércores porque podedes vir. De todas maneiras, pois que non podedes vir, vai haber aí un vídeo colgado da clase presencial. Despois os profesores tamén poden facer outro tipo de vídeos que lle chaman eles tutoriales, que son vídeos que fan aquí nunha cabina de grabación que temos, donde ao mellor, por exemplo, a profesora de historia, o profesor de lengua castelá ou o profesor de filosofía, pois colle un texto e ali na cabina pois vaivos analizando o texto, vaivos explicando os pasos que tendes que dar para saber facer os comentarios, etc, etc. Por iso non teñades medo de non saber comentar os textos, ou tampouco pensedes que vos xa pola vosa conta pois xa sabedes todo e que xa non vai falta máis. Non, non. Vos tendes que tratar de ver eses vídeos que o profesorado vai poñendo aí para no que vos van a dar as claves máis importantes para que vos sepades facer eso, non? Bueno, o profesorado tamén vai ir poñendo na súa aula apuntamentos, o que aparece ali como apuntamentos,
Que son? Pois son consellos, orientacións que vos van dando sobre a materia que se explica nesa quincena. É moi importante seguir estes consellos, estas orientacións, ver a data do apuntamento, a ver se é para ir tendo conta do último que puxo a profesora ou o profesor, porque aí van vos dicindo o que consideran importante, o que non. É como se estuverades na enseñanza presencial. Sabedes que na enseñanza presencial a veces o profesorado está explicando un tema e o mellor dimos, bueno, esta parte non a vexa, lédea solo porque non lle dou moita importancia, porque non ten tanta importancia, solo lédea. Ou dimos, ollo, cuidado aquí, isto é moi importante. Entón, aí tedes que estar especialmente atentos, porque ao mellor eso xa seguro que vai a caer no examen. Entón, nos apuntamentos, normalmente o profesorado vai vos dicindo estas cousas. Por eso tendes que estar atentos e de vez en cuando, se non pode ser todos os días, entrar na aula virtual e ir vendo os apuntamentos que vai poñendo o profesorado. A veces vos facedes preguntas que indican que non ides seguindo ben a aula virtual, porque me preguntades a min cousas que xa sei eu, porque xa mirei eu na aula do profesorado e xa fun vendo o que iban poñendo. E vi que tiñan posto que o libro de lectura para esta avaliación é las crónicas de unha muerte anunciada, ou é el Lazarillo de Tormes. E vos preguntadesme cal vai ser o libro de lectura, pero se xa o ten o profesor posto desde o principio de curso, mira ali, entonces tenes que estar atentos a todo eso. Se seguides estes consellos, indan que non sexa todos os días, que sería o ideal, pois podedes acadar os obxectivos de ir aprobando as materias, de ir aprendendo e ao final pois conseguir o título. Ahora, se vos deixades, se buscades mil disculpas para non entrar na aula virtual, non, hoxe non entro que quero ver o partido do Barça con non sei que, non, hoxe non entro que quero ir a tal, entón, despois costa moito máis. Por iso vos insisto en que é moi fácil matricularse, pero é difícil seguilo. Non porque sexa difícil, senón porque nos temos que vencer a nós mesmos. Isto é como no deporte. No deporte sabedes que os deportistas teñen que entrenar. Non poden chegar á carreira ou ao partido así e de tacón meter os goles ou ganar a Copa Davis. Teñen que facer entrenamento e vos igual. Ademais, o coñecemento non se consigue así por arte de birlibirloque. Ten que ser un proceso paulatino, pouco a pouco, perfectamente organizado, etcétera, etcétera, non? Porque o coñecemento é como se vos agora estuverades vendo unha obra donde un obrero vai colocando ladrillos nunha parede. Ides vendo que leva a fila número 10 de ladrillos. Se non houbera antes outras filas debaixo, non podería poñer os ladrillos da fila 10, non? Pois o coñecemento pasa o mismo. Ten que ser unha cousa moi pautada, moi organizada e moi traballada, porque senón despois pasa o que pasa. Salides dos exames e decides, xa non sei nada, xa me olvidei de todo. Entón, eso non nos sirve para nada. O importante aquí non é solo aprobar, o importante tamén é aprender, porque o máis bonito é aprender. Aprobar, pois, válenos para justificarnos, para dicir, pois, lo aprobei, pois, isto indica que traballei, que tal, que cual, ben, estupendo, é moi bo aprobar. Pero é moi bonito aprender, porque che dá satisfacción saber, coñecer, non? Entonces, por eso vos animo a que teñades esa disciplina, que teñades esa capacidade, esa dedicación. Insisto, se é posible todos os días, mellor, pero se non, pois, uns cuantos días a semana, un pouquiño cada día, un pouquiño. E a aula virtual non teñades medo en rompela, non vai romper. Entrad en todo, mirad o que hai ali, ir pouco a pouco, e despois todas as dúbidas que teñades sempre dirixirvos ao profesor, á profesora da materia. Os profesores tamén van a ir poñendo o modelo de examen que van a facer, se vai a ser de 10 preguntas, se vai a ser de 5, se vai a levar comentario de texto,
si hai libro de lectura, pois si vai a preguntar canto vai a valer a pregunta do libro de lectura, si é de matemáticas, pois que non lle vale que vai a poñer 5 exercicios, que vai a poñer 2 cuestións teóricas, o que sexa. Por eso é moi importante ler os apuntamentos, porque moitas veces xa dentro do mismo apuntamento xa o profesorado vos vai poñendo o modelo de exame ou vos vai dando indicacións, non? Entón, vos, se estades atentos, se sabedes, se sodes capaces de ir mirando en todos estes sitios, ides a encontrar os trucos que o profesorado vos vai a facilitar para que sea máis fácil todo. Ahora, se vos desenganchades, se vos limitades a ver un pouco o que entra na quincena, na máis, pois estades un pouco perdidos. O que está perdido, pois, pode chegar á meta ou non. Ou a mellor chega, pero a mellor chega moi tarde, ou chega xa moi malas condicións, e moi malas condicións non se aproba, non se chega ao 5. Entón, animámosvos a que teñades ese interés permanente ao longo do curso, para que eso, pois, dea resultado, porque senón, pois vemos que é difícil que consigades o obxectivo. Eu non quería estenderme moito máis. Sí, algún detalle do calendario que me queda por comentar é que no relativo a ese alumnado que son desmoitos de vós, porque estas enseñanzas de adultos son unhas enseñanzas de segunda oportunidade ou de terceira ou de cuarta, sabedes que aquí non se repite curso, que as materias que aprobedes quedan vos aprobadas, esos son ventaxas, pero, bueno, pois ainda así, moitos de vós estades con un pé, estades a cabalo entre segundo e primeiro de bacharelato. Vos sabedes que hai unha serie de materias, vedelas xa no impreso de matrícula, que teñen os mesmos nombres, non? Por exemplo, vedes Lengua e Literatura Castelá 1 en primeiro, Lengua e Literatura Castelá 2 en segundo, vedes Matemáticas 1, Matemáticas 2, e Inglés 1, Inglés 2, dadvos conta desto, non? Eso indica que esas materias son chave, non? É dicir, que se non tes aprobada a de primeiro, non podes aprobar a de segundo. E por iso, pois, nas avaliacións, sobre todo na avaliación final, de final de curso, pois un alumno que teña unha de primeiro, pero que aprobou a de segundo, fixo o examen tamén de segundo, e falou co profesor, e o profesor dixo no mes de maio, bueno, comigo estás aprobado, pero como vai por curso, non foi ese examen de abril, pois como vai por curso, ainda ten que facer o examen final de xuño de primeiro, da de primeiro. Entón ve que nas notas de segundo de bachillerato, cando salen as notas de segundo, pois esa materia que ten aprobada, porque fixo o examen e o profesor lle dixo, bueno, comigo tes aprobado, pero sin embargo non lle pon a nota, ponlle un P, aparece a letra P. É como teño unha P se o profesor dixeme que teño aprobado? É que o profesor non che pode poñer o aprobado. Esa P significa pendente, significa que a tes pendente hasta que aprobes a de primeiro, que é a que é preferente, non? Entón, por iso aí no calendario ides a ver, vedes aí os de segundo que pon actas complementarias. Isto que significa? Pois significa que os alumnos que en maio tendes materias de segundo aprobado, pero a súa vez tendes pendiente a de primeiro do mesmo nombre, tendes que esperar hasta a ata de xuño, que suele ser do 20 e pico de xuño en diante. Entón aí, en xuño, sobre o 25 de xuño, faise unha acta complementaria, figura aí no calendario como acta complementaria. E que é esta acta complementaria? Pois é como se fixéramos unha segunda evaluación final de segundo, para quitarvos as P's das materias de segundo que tendes aprobadas, porque en xuño aprobastes a de primeiro. Se non aprobades a de primeiro,
tendes que continuar co P, daros conta desta cuestión. Bueno, pois estos son detalles que gustanos explicárvolos, pero sabemos que ao longo do curso idesvos olvidar deles e ao final de curso idesvos a volver a preguntar porque teño unha P, o profesor díxome que tiño aprobado, cando me quitan a P, entón, se ides a volver a preguntar, pois xa falaremos para ese momento, non? Bueno, sí, bueno, vedes que no calendario dio todo. O calendario recolle todo, incluso recolle o día en que se reúnen os profesores para avaliarvos, por exemplo, vedes aí reunión, onde pon reunión, ese é o día que se celebra a evaluación. Pois ese día onde no calendario pon reunión, ese mismo día, ás 10 da noite, como máximo, salen as notas publicadas na web. E o día seguinte é sempre revisión. O día seguinte é de revisión. Nas avaliacións ordinarias dos trimestres, o día seguinte de que salen as notas, temos dereito a que o profesor, nós co profesorado, poidamos revisar a nota, porque non estamos de acordo, ou porque nos parece que o profesor ao mellor non nos corrixeu todo o que escribimos, ou o que sexa, ou porque hubo un erro, porque sondes moitísimo alumnado, e ao mellor o profesorado a colocar as notas, pois, como ten que pasar moitas pantallas do ordenador, pode ter un fallo e poñerlle unha nota de un a outro, o do último desta pantalla poñerlle o primeiro da seguinte, pasa eso a veces. Vamos a procurar que este ano eso se resolva o antes posible. Vamos a ter estamos traballando, o jefe de estudios está traballando nunha aplicación que vai a corrixir esos posibles erros e se lle vai a decir enseguida ao profesorado: equivocaste nesto, tens que rectificar isto ou isto outro. Entón, vamos a procurar eliminar ao máximo eso, pero pode ocurrir que ou a calificación non sexa correcta ou haxa un erro. Entón, no día seguinte a que salen as notas, tendes a revisión. E despois, no examen final, non falamos de revisión, falamos de reclamación. Como se dixéramos un pouco máis serio, un pouco máis formal, porque xa é o final, entonces aí, pois, a revisión, pois, como é, por exemplo, no caso do segundo bacharelato, incluso ten que ser por escrito, hai non que facer de acordo con un procedimento, pero todo iso publicase no seu momento na aula virtual. Vos tendes que saber que si en decembro, pois, a avaliación, vos examinadevos en decembro, por exemplo, a primeira semana, tanto o primeiro como o segundo, non? Pois, se a reunión é o día 18, como pon aí, estamos falando de segundo, se a evaluación é o día 18, pois as reclamacións son o día 19, xa vos pon aí no calendario, entón, pois, eso non ides a ter problema. Volvedes a ver aí no calendario, pois, os nombres dos vosos profesores e das vosas profesoras, o seu teléfono directo cando queirades facer unha consulta telefónica, a materia que dan, todo está aí, as horas dos exames, está todo no calendario. Agora, quería comentarvos algo en relación coa matrícula. Matrícula, vos, pois moitos de vos, ides os que vos matriculades aquí en Santiago xa entregades na oficina e xa a vosa matrícula xa se mecaniza enseguida, pero os que vos matriculades nos centros EPA ou no Instituto Monte Castelo de Burela ou a través da Brilá de Pontevedra, pois esos son matrículas que a nós ainda nos tardan un pouco en chegar, ainda nos tardan un pouco, polo tanto, o mellor agora ao empezar o curso, que empezamos o luns xa tedes as primeiras titorías, os de primeiro, e os martes o de segundo. Bueno, pois, ao empezar o curso, pois, na aula virtual tendes un apartadiño para ver a vosa matrícula e ao mellor ainda o tendes en blanco, porque se vos matriculastes a través dun EPA, ao mellor ainda non nos chegou a vosa matrícula, ou acaba de chegar e ainda está mecanizando, pero a matrícula este ano vai moi ben. Este ano a matrícula acaba de empezar, empezou o día 15, estamos a 24 nestes días, descontando o sábado e o domingo,
pois xa hai máis en bacharelato hai máis de 500, estamos xa en casi 600 matrículas metidas, é dicir que este ano vai moi rápido. Vos vaisevos a avisar, vaisevos a poñer unha nota. Vos tendes que estar tamén sempre atentos á páxina web. A páxina web é a entrada da aula virtual. A aula virtual está dentro, pero a páxina web iesanclemente.net, aí hai un apartado que se chama Novas, e nós aí anunciamos vos todo. Volvemos vos a anunciar cando van a ser os exames, uns días antes dos exames, sin que os tender no calendario, vamos a poñer os días tal e cual, celebran os exames de primeiro de BAC ou de segundo nos centros habituales en San Clemente. E así, vamos a ir anunciando todo. Bueno, pois cando este a matrícula mecanizada, mayoritariamente, acaba o plazo de matrícula, acaba o 21 de novembro, pois cando estea todo eso feito, vaisevos a mandar un aviso para que a miredes e para que vexades si está ben ou non está ben, porque moitas veces moitos de vos matriculades vos nos sepas e despois olvidadevos de se estou matriculado en tal ou estou matriculado en cual materia. A veces non sabedes, moitas veces non sabedes o nome de algunhas materias. Entón, todo isto ides a recibir un mensaxe para que comprobedes se a vosa matrícula está ben. Se tedes algunha cousa chamativa na matrícula, chamativa no sentido de que chama a atención, pois ao mellor son desde humanidades e collestedes matemáticas puras, puxestes matemáticas puras, ou, por exemplo, colledes francés primeira lengua e francés segunda lengua, esas cousas que non se poden permitir na matrícula, que non permite a matrícula, o sistema, pois eso vaisevos a chamar e dísevos, mira, é que escollestes aquí mal, esta materia tela mal, ou tal, tes que cambiar hasta outro, ou que sexa, suelen chamarvos por teléfono desde a oficina para dicirvos eso. Cada vez hai menos erros, pero pode habelos e non descartamos de que os haixe, pero tratamos de subsanar. Outra cousa que vos quero dicir este ano é que vos temos que emplear a fondo, porque vai entrar en vigor a lei BERT, a lei AL11, esa lei que tanto oídes falar mal dela, pois podemos prexudicar. Tendes que rematar canto antes. Si vos empleades a fondo, o que vos interesa é rematar por esta lei, porque cada vez que hai un cambio de norma, non quero dicir ni que sea BERT, ni que sea outra, pois cada vez que hai un cambio de norma, se non rematamos no plazo establecido, sempre hai algún prexuicio, sempre temos que facer algunha materia a maiores, sempre aparece algo que non estaba cando nós empezamos a estudiar. Entonces é moi importante que tratedes de rematar entre este ano e o que ven, porque se despois vos vedes en anos seguintes, xa vos acolle a lei AL11 e xa é como un atropello, xa é como pois que vos pode pasar algo que non desexades. Entonces é mellor que vos apliquedes a fondo e que tratedes de, entre este curso e o que ven, pois que tratedes de rematar, non? Que máis? Non sei que máis vos quería que contar. Eu penso que xa nada máis. Outra cousa, sí, recordade isto é moi importante. Como sabedes, nos examinamos en tantos sitios a vez: Santiago, Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra, Vigo, Ferrol e Burela, e Vilalba de Pontevedra. Nos, cando vamos ali a eses sitios a examinar, nin siquiera sabemos si de saber 10, nin si de saber 20, nin quen vai a vir. E ademais non os conocemos a maioría, porque ademais tendes que ter en conta que nos desplazamos a esos lugares un profesor, todo máis dúas persoas, non? Por exemplo, nos sitios máis numerosos, como pode ser Vigo, pois van dúas, pero aos outros sitios vai un profesor ou unha profesora que ten que atender os exames de todas as materias dese día. Entonces, ese profesor ou esa profesora non vos conoce a todos vos. Vos tendes que levar o DNI.
Isto é imprescindible en todos os exámenes. Se non aparecedes co DNI e non sodes capaces de identificarvos, non se vos pode admitir o examen. Non é como na enseñanza ordinaria, onde os profesores vos conocen, porque ides todos os días ali á aula, e saben quen sondes, e saben moitas cousas de vos. Entón, por eso nós vos temos que identificar. Os DNIs teñen que estar actualizados. Non vale que traíades o DNI coa foto da primeira comunión, porque iso xa quedou moi lonxe. Entonces, tenes que traer os DNIs actualizados, ou podedes traer tamén o pasaporte, sempre sin olvidaros. Teño que recordarvos tamén, porque é moi corriente que chegades a examinarvos e non levades nin bolígrafo, nin nada, non sabedes a que hora é o examen, de que materia, etcétera, etcétera. Tendes que previamente, uns días antes, mirar ben eso, e saber ben o que ides, e mirar se tendes algunha coincidencia, como dixen antes, para poder ir a esas primeiras horas, para poder avisarlle ao profesorado, para que tome as medidas para que poidades facer os exames. Tamén vos daría un consello, que tratedes de aprobar os exames polos vosos propios medios. Bueno, esta frase non é moi correcta, porque os medios poden ser propios vos, pero refirme só aos medios intelectuais, só o que teñades dentro da cabeza, que non recurrades a outras fórmulas, pois que non lle vamos a chamar ilegales, pero son un pouco inmorales, porque ao vosso lado pode estar un compañeiro, unha compañeira que se sacrificou un montón, que traballou moitísimo, etcétera, etcétera, e vos, coa vosa habilidade para facer certas cousas pouco recomendables, estades aí tratando de ser como esa persoa que estuvo traballando tanto, non? Entonces, recoméndovos que non recurrades a ese tipo de tácticas, porque xa vos dixen antes que o bonito é aprender, e se vos limitades a ir aos exames desa maneira, pois seguro que aprendedes moi pouco, ou non aprendedes nada. Bueno, Víctor, queres dicirlle algo que non... Hola, yo creo que Carmen lo explicó todo muy bien ya, yo no os voy a entretener nada, solo deciros que estoy aquí, pues como dijo Carmen, por si tenéis dudas sobre algo, tenéis mis datos, mi nombre y mis apellidos en las hojas, ponen dúbidas e información, ¿vale? Y eso, estoy a vuestra disposición para lo que queráis. Bueno, pois, entonces, si tedes algunha pregunta, vamos a dar agora un turno de palabras, se queredes preguntar algo, algunha dúbida, pero tamén vos quero dicir que neste momento está todo o profesorado voso, todo o profesorado de todas as materias do bacharelato está no centro, están nos seus departamentos, algúns están aquí, moi poucos aquí, dixémoslle precisamente ao profesorado que non viñera para que non estuvera por aquí porque non había sitio, están nos seus departamentos, que están maioritariamente na planta alta, de arriba, teñen todos un carteliño na porta que di que materias hai ali, e se queredes ir a coñecer algún profesor, algunha profesora, a darnos a conocer, a preguntarles algo, ou a facerlle calquera tipo de preguntas, xa podedes ir, porque eles están aí precisamente a vosa disposición, non? Esta disposición é continua, é permanente, é para todo o curso. Vos podedes mandar un correo un sábado, un domingo, ás 11 da mañán, ás 12 da noite, ás 3 da mañán. O profesorado vai a tratar de atendervos. Veredes que se mandades correos en horas de madrugada ou de noite ou a hora que sexa, pois ides a recibir respostas do profesorado incluso sábados e domingos. Hai profesorado que en sábados e domingos responden, maioritariamente os profesores responden en sábado e domingo, responden nos períodos de vacacións tamén. Na aula virtual hai un apartado que di usuarios conectados, e vos picades ali e vedes quenes estamos conectados. Os que aparecen con letras mayúsculas son de o alumnado, e os que aparecemos con letra minúscula somos o profesorado, e o profesorado sempre está ao final. De ainda así, ao lado do nombre e apelidos pon interno ou externo.
o alumnado sempre estades externo e o profesorado unhas veces está interno e outros externo, porque como vos dixen atenden tamén desde a casa. É dicir que un profesor que ven pola mañá ao centro e pola tarde está na súa casa entra igual na aula virtual e mira se ten algún correo voso, a ver se ten algunha pregunta vosa. Entón ese profesor ou esa profesora que está na súa casa vedelo ali que pon externo, e os que estamos aquí pois pon interno. Entón vos podedes ver en todo momento quen está conectado, tanto de profesores como de alumnos. Por eso ao mellor podedes ver se algún amigo voso ou algunha amiga está conectada nese momento. E ali ao lado do nombre do que está conectado aparecen uns iconos. Aparece un icono de chat e un icono que é un sobriño, un sobre. Entón vos podedes mandar un mensaxe. Se picades no sobre, mandades un mensaxe que é un mensaxe rápido, express, pero é un mensaxe que só vos recomendo entre comillas. Por que? Vamos a ver, cando llegades a ver cantos usuarios están conectados á aula virtual nese momento, poden aparecer aí unha serie de nombres que nese momento xa non están conectados. Por que? Porque cando xa cerramos e nos vamos, a aula ainda conserva durante 10 minutos o noso nombre ali. E se vos, se vedes que está Carmen Viñas, directora, conectada, e me mandades un mensaxe aí por ese icono do sobre, e eu xa me acabo de ir, cando volva non está ese mensaxe. Se me queredes mandar un mensaxe que eu vai a encontrar de verdade, pois tendesmo que mandar a través do correo. Picades nese recuadro color naranja que aparece aí na entrada da aula e buscadesme e xa me mandades aí o correo. E o profesorado igual. Despois, tamén vos dicía que aí na lista de conectados, pois hai ao lado un icono que pon o icono que fai referencia ao chat, que ti podes chatear nese momento coa persona que está conectada, non? É moi rápido, é moi bo, pero é un pouco incómodo para o profesorado, porque ao mellor eu estou conectada, estou escribindo algo, estou contestando a alguén ou así, e de repente aparece ali o vosso mensaxe de que queredes falar comigo e oblígame a interrumpir a conversación. Eu estou falando por escrito con outra persona e oblígame xa a respondervos aí, non? Entón, bueno, vos, a medida que vaiades coñecendo a aula virtual, ides a ir dándovos conta cal é o medio máis efectivo. O medio máis efectivo para que sea permanente o correo, o propio correo electrónico, ou dentro da aula virtual, si dentro da propia aula virtual de cada profesor, de cada materia, hai un apartadiño que fai referencia a enviar mensaxes. Se o enviades por aí, ese sí que dura. E nan que o profesorado en ese momento xa non estea conectado, cando volva vai non encontrar. Pero eso xo ides a ir vendo. Bueno, calquera cousa que teñades, chamádesme, falades, escribides, o xefe de estudios o mesmo, Isabel, a sustituta de Mercedes, a coordinadora de bacharelato igual. Vamos a estar todos a vosa disposición. Tendes que ter en conta unha cousa: os profesores a vos teñenvos que motivar, teñenvos que incentivar, facer que sigades as enseñanzas e que non abandonedes, etc. Pero vos tamén tendes que motivar ao profesorado. E como? O profesorado neste momento non sabe que alumnos ten, tendo en conta que acabo de dicir que a matrícula ainda se está mecanizando, ainda non temos eso todo rematado. Entón o profesorado agora está falando nas tutorías presenciais, pos que veñades, pero tamén saben que teñen unha serie de alumnado disperso por Galicia adiante e que teñen que falar para eles e que teñen que escribir para eles. Pero por eso é moi importante que vos deades a conocer, lle escribades ao profesorado, lle fagades preguntas, porque así o profesorado non é o mismo falar. Xa sabedes que hai un refrán que di, bueno, un dito que di, falar pa a feira non é o mismo falar pa a feira, que é falar non se sabe pa quen, que falar para Pepito García, ou para Loli, ou para Pepi, ou para quen sexa, non? Xa estás identificando aí unha persona e tes outro interés. Por eso, vos animo a que vos tamén motivedes ao profesorado, que lle escribades, cargadeos de correos, de preguntas, de cousas, para que o profesorado sinta que
que hai alumnado que require o seu traballo, que require a súa atención. Eso é gratificante para o profesorado. Hombre, claro, se vai a recibir 500 correos ao día, non, pero tamén abrir a aula e non ver nada, pois é un pouco frustrante. Por lo tanto, ide empezando a presentaros: mire, profesor ou profesora, eu son un alumno de tal, desta materia, que teño esta dificultad, usted que me aconsello, calquera cousa, dádevos a conocer, dádevos a conocer. Outra cousa última, xa penso que será a última que vos quero decir, é que temos un servicio de orientación, temos unha orientadora que no correo vai aparecer como María Jesús, pero ela quere que chamemos Susa. Esta orientadora pode vos axudar en cousas que a veces vos non pensades. Vos a veces pensades que son moi suficientes, que xa sabedes todo e que sabedes facelo todo, pero a veces non é así. Entonces Susa pode vos aconsellar se tedes calquera dúbida de como facer un plan de traballo, de como podedes ter esa disciplina que eu vos digo, como os podedes motivar para traballar coa asiduidade que requiren estas ensinanzas. Pois ela seguramente vos pode dar vos consellos e vos pode axudar con isto. Entón, non teñades problema, pois non é que eu xa teño tantos anos e iso é para meniños pequenos. Non. Iso é para unha persoa pois que necesite esa axuda ou ese consello, dirixidevos a ela e ela vaivos. Ademais, nese menú que vos dixen que hai na aula virtual, ese menú vertical onde aparece en primeiro lugar documentos importantes, etc., ides baixando e aí hai un apartado que pon orientación, ides aí e aí xa ides a ter para escribirlle, para preguntarlle, etc. Nada máis, desexarvos que teñades éxito, pero que sepades, son moi pesada, porque é pola experiencia, que sepades que o éxito non ven solo, non cae así do ceo, que hai que traballalo, e o traballo significa, pois eso, que vos tendes que centrar, que tendes que sacrificarvos e que tendes que prestar atención ao que estades facendo se queredes conseguir algo. É moi bonito chegar á meta, pero antes hai que pasalo, pois, un pouco mal, pero eso de un pouco mal, pois, tradúcese en ben cando comprobamos que vamos aprendendo, que vamos sabendo cousas novas e que eso, pois, é moi gratificante. Bueno, pois, desexarvos sorte e repetirvos que o profesorado está aí para recibirvos, se queredes, e que os que non teñades calendario pedídelo na conserxería e que estamos aquí a vosa disposición. Moitas gracias e se alguén quere preguntarme algo, pois...